Actualmente o Consello Municipal de Deportes xestiona de maneira directa 23 instalacións, as cales teñen un elevado nivel de uso, como é o caso dos campos de fútbol 11 de Oira e do Pavillón dos Remedios. O pavimento sintético de Oira foi instalado no 2001 e atopase nun avanzado estado de avellentamento, polo que o seu rendemento deportivo e de seguridade resulta moi baixo. Neste tipo de instalación, sa vida útil oscila entre os oito e dez anos, independentemente do seu uso, polo que ambos campos xa finalizaron dende hai ben tempo pero para entenderlo ben estamos a falar de unha media de oito dezanos como moito a resistencia dunha instalación desta magnitud e máis se si temos en conta que aquí predatican deporte todos os días 200 rapaces de media durante o que os días de semana e os fins de semana temos unha media de sete partidos eso fai que eh, necesitas urgentemente, eh, xa desde fai anos unha reforma integral que viña sendo moi demandada por todos os clubes que participan en ambos eh, en ambos campos de fútbol 11. Temos que decir que o investimento final será en torno a 500.000, superos 500.000 euros. As actuacións incluen a desmontaxe retirada do césped existente, a instalación dunha rede de rego con canóns de longo alcance, a colocación dunha base elástica coas características necesarias para a obtención da certificación FIFA Quality Pro e a colocación dunha nova manta de césped sintético. Nesta modificación inclúese unha partida na mellora de eficiencia das luminarias dos dous campos e a adquisición dun vehículo. Estímase a súa finalización para a primeira quincena de agosto.